Para a concelleira de Mercados, a revitalización da praza de abastos é un dos obxectivos principais para este mandato. Creemos que impulsando actividades e procesos que melloren o equipamento o mercado, lograremos que esa zona tamén reviva de algún xeito, non? Entón, dende ese punto de vista, dende o comezo de mandato, programamos varias actuacións. Unha que era básica era a aprobación do regulamento, que sabedes que tivo a súa polémica. Foi un regulamento consensuado e foi un regulamento que ampliaba moitísimo as posibilidades de uso e de explotación do mercado. Unha revitalización que chegou cun novo reglamento e tamén co tema das autorizacións. Unha autorización o que permite é que a xente que xa está explotando un posto no mercado poida dispoñer de máis metros para exhibir produto, para vender e para demais, con uns requisitos menos exixentes que para a concesión. Estamos falando de autorizacións que se paga unha cuota mensual, unha cuota de mantemento, dependendo da característica de cada posto, por un ano renovable ata 4, non? Dende o Concello concederon xa 10 autorizacións a establecementos, sobre todo de peixe. Anabel Gulías agarda poder rematar con este proxecto o do mercado a finais deste 2018. Bueno, o noso obxectivo é que neste remate do 18 ter o primeiro andar xa listo para que novos postos se instalen na planta de arriba con carácter máis gastronómico, con carácter máis diferenciado do que hai na planta de abaixo, e ter no finais de 18 un mercado vivo que dinamice, como digo, económicamente, que fomente o consumo local, o comercio local, pero tamén que sexa un punto de reactivación nesa zona do entorno de César Boente e Serra. E con estas valoracións da concelleira tamén quixemos ir ao mercado. Alí as praceiras piden que se lles escoite máis e que se teña en conta a súa opinión. Consideran que o proxecto está ben, o proxecto que lanzan dentro do Concello, pero que antes de realizar este tipo de investimentos habería que realizar melloras, varias melloras e demandas na planta primeira do mercado. Eso é que tamén que arreglen o que temos mal. Mira aquí como cae a agua. Temos aquí deficiencias, levamos 7 anos pedindo unha máquina de xeo, levamos unha chea de cousas, nunca nos fan nada, veñen os cartos de Europa para arreglar arriba, estando abaixo mal. Primeiro tenían que arreglar todo abaixo e depois facer arriba, digo eu, vamos. Eu penso que tiñan que contar con nós, que somos os que estamos aquí, mantendo o mercado, luchando por o mercado. Se os cartos veñen para mercados, quen somos? Os que levamos aquí 30 anos ou os bares que van a vir? Non sei, eu penso que eso está ben, que fagan todo eso e todo, pero primeiro que nos arreglaran a nós, todo ben e logo que fixeran arriba, dixo eu, vamos, a miña maneira de pensar. Con todo, dende o Concello din que seguirán as pautas marcadas segundo o seu proxecto e que a finais deste 2018 será xa unha realidade.